Saudos, que tal como están? 180 kilos de pólvora e 40.000 vatios de luces son. Quedan poucos días para a noite máis especial do ano en Santiago. Os fogos do Apóstolo deste 2017 serán un equilibrio entre o espectáculo audiovisual e o pirotécnico. E os que non poidan asistir á Praza do Obradoiro 24 terán a oportunidade de ver de novo o show audiovisual en 4 sesións que terán lugar os días 25 e 26. Pequeñas acciones generan grandes cambios. Mejore su casa por la ventana. Silmaplast. Con máis de 25 anos de historia, neste Apóstolo déixate guiar polas bodeguillas. Porque la innovación y el combustible de calidad no está reñido con el precio. Prolongamos la vida de tu coche. Acciona é a encargada de organizar os fogos do Apóstolo deste ano que prometen non defraudar. Serán 180 kilos de pólvora, 3.000 ordes de disparo e 40.000 vatios de luces son para un espectáculo que pretende equilibrar o audiovisual co pirotécnico. Todo un reto para os seus organizadores que recoñecen que a noite do 24 é xa un referente mundial. Nuestra compañía ha participado en varias ocasiones, como ha dicho el alcalde, en esta celebración y realmente siempre es un reto para nosotros y es una oportunidad magnífica de trabajar en un entorno como este y donde se mezclan además lo que son siempre las últimas tecnologías del mundo del espectáculo con los fuegos artificiales y con el propio marco, ¿no? Esto no se produce en muchos sitios alrededor del mundo y, desde luego, Santiago de Compostela todos os años é un referente mundial. O espectáculo audiovisual fará un repaso pola figura do Apóstolo a través da historia da arte. Ademais, percorreremos a tradición da cidade, revivindo, por exemplo, a Festa do Cendal. Se trataba de unas carreras de caballo que se producían en campo abierto, allí por donde la ermita de San Cayetano, y al jinete que ganaba, que desde luego no estamos hablando nunca de un noble, sino alguien del pueblo, se le colocaba un cendal, que era una seda muy larga sobre la cabeza y que era el signo de la victoria, y con ella recorría toda la ciudad. Bueno, pues esa escena la vamos a reproducir nosotros en nuestro espectáculo hasta llegar a la Obradoiro, que era donde el deán de la catedral hacía entrega de un premio. O espectáculo audiovisual poderá verse de novo o 25 e o 26 en 2 pases cada día, ás 10:30 e ás 11:30 da noite. Para o 31 está previsto o fin de festa con outro gran espectáculo pirotécnico con case 5.000 unidades pirotécnicas. Antes dos fogos, este domingo celebrarase outra das citas máis tradicionais das festas, a xornada de folclore que xa leva 49 edicións ás súas costas. A Praza da Quintana encherase dende as 9:30 da noite do mellor baile tradicional da man dos 3 grupos máis enlleiros de Santiago: Brincadeira, Cantigas e Agarimos e Ultrella, xunto co grupo de Pontevella de Teo. As festas deixáronnos tamén un dos pratos fortes da programación, o concerto de Uxía, a pregoeira do Apóstolo deste ano, ca Real Filarmonía de Galicia. A cita, que acadou gran éxito de público, serviu para repasar os 35 anos de trayectoria musical da cantante cunha selección de temas arranxados para a orquesta grazas á compositora Celtia Montes. A orquestra, dirixida por Paul Daniel, tamén interpretou algunhas pezas de música clásica. Pequeñas acciones generan grandes cambios. Mejore su casa por la ventana. Silmaplast. Con máis de 25 anos de historia, neste Apóstolo déixate guiar polas bodeguillas. Porque la innovación y el combustible de calidad no está reñido con el precio. Prolongamos la vida de tu coche.
E onte celebrouse pleno ordinario, unha sesión que tivo un protagonista, Arturo Domínguez, portavoz da plataforma das vítimas do Albia. Os representantes do colectivo, a 3 días de celebrar o 4º aniversario da traxedia, pediron de novo unha comisión de investigación parlamentaria. O pleno tamén volveu estar marcado polos problemas da rúa Fernando III Santo por mor do bar Estilo. Unha moción do BNG aprobada cos votos a favor de Compostela Aberta, PSOE e Bloque, ca abstención do PP, exixindo a instalación dos sistemas de seguridade RMTS da liña de alta velocidade, serviu para dar voz no pleno ordinario de xullo aos representantes da plataforma de vítimas do Albia. O voceiro do colectivo, Arturo Domínguez, volveu exixir unha investigación técnica independente. A 3 días do 4º aniversario da traxedia de Angrois, a Asociación de Vítimas demandou verdade, xustiza e reparación e instou o voceiro popular Agustín Hernández a pedir perdón. Exigimos verdad, justicia y reparación. Y la queremos por ese orden, estricto orden. Y no son negociables las dos primeras. Señor Hernández, si usted es un demócrata y, como dice, tiene corazón, pida perdón y exija públicamente algo tan legítimo y democrático como es la creación de una comisión de investigación parlamentaria. Un pleno no que a situación da rúa Fernando III Santo volveu provocar un cruce de acusacións entre o Goberno e os populares. Na moción, que non foi aprobada, os populares pediron máis medidas de seguridade en torno ao bar Estilo con máis presenza policial e mesmo a instalación de cámaras. Que no puede haber pretextos para no actuar, no puede haber pretextos para seguir consintiendo comportamientos incívicos en esa calle de Santiago. Sabemos que no es una cuestión sencilla de resolver, sabemos que no es una cuestión que usted pueda resolver con un decreto, con una simple orden verbal. En este sentido, quiero recordar que nuestro portavoz municipal, cuando se reunió con más de 50 vecinos hace unas semanas, actuó con una absoluta honestidad intelectual y advirtió que esta no era una cuestión de sencilla resolución, pero tampoco es una cuestión de resolución imposible, ¿no? Me viene a la cabeza aquella frase que decía un célebre político que decía: no creo que un futuro nefasto caiga sobre nosotros, hagamos lo que hagamos, pero creo que un futuro nefasto caerá sobre nosotros si no hacemos nada. Na sesión ordinaria de xullo tamén se lle deu luz verde a ampliación de usos dunha parcela de Fontiñas para que a Xunta poida levantar unha nova residencia da terceira idade. E como cada venres celebrouse Xunta de Goberno. Na reunión semanal do Executivo iniciouse a adxudicación do servizo de axuda no fogar. O novo contrato duplicará o anterior, ampliando considerablemente a bolsa de horas que no seu día outorgou a Xunta ao Concello. O servizo de axuda no fogar leva tempo no punto de mira por problemas laborais entre a empresa e as traballadoras e tamén porque o Goberno non foi quen de incorporar a bolsa de horas outorgada pola Xunta hai meses. Hoxe a Xunta de Goberno iniciaba o proceso de licitación do novo contrato, que duplica o importe ata os 4 millóns de euros. Unha licitación moi ambiciosa que pretende absorber toda esa posibilidade de bolsas de hora para prestar un servicio ampliado e que casi que duplica o que era o contrato que até o momento se ven prestando. Sabedes que o contrato era aproximadamente tocodido de 1.800.000 euros, que a ampliación do 10% para intentar absorber o máximo número de horas que poñía a disposición a Xunta pois chegou ao preto de 2 millóns, pero esta vez o contrato sale cunha licitación de 3.959.312 euros. Na reunión semanal do Executivo tamén se aprobaron os expedientes de suplemento de crédito que permitirán investir os 7,4 millóns de euros do remanente de liquidación do 2016. Na Xunta de Goberno tamén se deu conta da reapertura do procedemento da adxudicación da xestión dos centros socioculturais tras a desestimación do recurso da Arastibarca. Achegámonos agora ao Museo das Peregrinacións, onde hoxe abriu as súas portas a exposición O Camiño de Shikoku, unha mostra que recolle unha ampla colección de pezas históricas e de imaxes desta ruta que cada vez atrae a máis peregrinos. O Museo das Peregrinacións acolle dende hoxe ata finais de setembro unha exposición que amosa a historia e espiritualidade do Camiño de Shikoku a través dunha colección de pezas históricas e imaxes da peregrinación na actualidade. Esta ruta consta dun total de 1.200 kilómetros e ten a súa orixe no monxe budista Kobo Daishi, que no ano 815 facía o camiño como práctica estética. O comisario da exposición, Kitayama Kinichiro, explicaba as partes nas que se divide. Consiste en 3 partes. La primera parte para que se entienda cómo era la historia del Camino de Shikoku y después la segunda parte cómo era la situación actual de nuestro Camino de Shikoku y la tercera parte de lo que hemos hecho y que estamos haciendo para esto la inscripción de Patrimonio de Humanidad.
Ademais, o comisario explicaba que cada vez hai máis españois que fan o camiño xaponés e máis xaponeses que fan o de Santiago, algo que evidencia similitudes entre ambas rutas de peregrinación. Los dos caminos casi tienen más historia de más de 1000 años, y Camino de Santiago es un culto jacobeo para llegar a la tumba de Santiago Apóstol, y después Camino de Shikoku lo fundó y lo hizo el ilustre monje se llama Kukai Kobo Daishi. A primeira guía do Camiño Shikoku foi publicada a finais do século XVIII por un asceta de Osaka chamado Shinen. Este libro é a proba de que a peregrinación por esta ruta tomou forma nese momento. Arte, pero contemporáneo tamén na Fundación Granel, que vende inaugurar 2 novas exposicións. A Fundación Eugenio Granel inauguraba onte as exposicións Lendas de Penina Granirer e Volando Chiringa de Frances del Valle. A primeira das artistas xa estivera no 2005 na sala de exposicións do Toural, participando na mostra Surrealismo Costa Oeste, unha perspectiva dende Canadá. Desta vez a artista escolleu para a exposición 2 contos, un deles é o mito de Medea, o arquetipo de muller abusada que se vinga do abusador, e a segunda da mostra componse de obras inspiradas pola práctica de iniciación da sociedade secreta Hamadsa. No caso da obra de Frances del Valle, podremos ver unha serie de traballos mixtos, collage, reciclaxes e debuxos sobre papel nos que se funden mitos e lendas de Porto Rico cos doutros lugares e épocas, filmes, relatos de ficción ou noticias. Imos agora ata a universidade porque a USC vende recibir o fondo documental e 2 dos violíns de Andrés Gaos. Compositor e violinista, está considerado como un dos máximos representantes da música galega. O fondo documental do recoñecido compositor e violinista Andrés Gaos, xunto con 2 dos seus violíns, acaba de ser doado pola familia á Universidade de Santiago pro seu estudo e divulgación. No fondo atópanse todas as partituras das súas composicións, moitas delas manuscritas e algunha aínda sen estrear, e a correspondencia con cartas tanto recibidas como escritas de figuras recoñecidas como Pau Casals, Tomás Bretón ou Jesús de Monasterio. Pero as pezas estrelas son sen dúbida 2 violíns que chegan ao USC e que cos outros 2 depositados no Concello da Coruña suma os 4 que posuiu e usou o artista en vida. Pro reitor Juan Viaño, este é un agasallo de valor incalculable. A súa obra compositiva é moi ampla, con máis de 70 títulos, inclúe repertorio escénico, orquestral, pianístico, para violín, violonchelo e para voz e piano. En esta obra reflíctese tamén a influencia da súa terra, da Arxentina e da galega. Ademais do tango ou da danza arxentina, Andrés Gaos compuxo un importante repertorio de temática galega, como a Muñeira, Aires galegos ou Rosa de Abril, baseada nun poema de Rosalía de Castro. O equipo responsable do fondo doado ten previsto publicar no prazo de 2 anos unha monografía do compositor, así como algunha das súas obras inéditas. De cara a fin de semana deixámoslles todos os datos da predicción meteorolóxica, unha información que nos achega Meteo Galicia. O sábado o ceo estará pouco anubrado ou despexado en xeral, agás no terzo norte pola mañá e pola noite. As temperaturas tanto mínimas como máximas estarán en lixeiro ascenso. O vento soprará frouxo de compoñente norte, agás nas rías baixas, onde o fará con intensidade moderada. O domingo Galicia estará baixo influencia anticiclónica, con ceos pouco anubrados ou despexados en xeral, con máis nubes no extremo norte. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso e as máximas experimentarán un lixeiro ascenso. O luns Galicia continúa nesa zona intermedia entre as altas e as baixas presións con certa inestabilidade. Así o ceo estará con bastantes nubes, máis compactas canto máis ao norte e menos cara ao sur. As temperaturas mínimas ascenderán e as máximas baixarán. O vento soprará frouxo de compoñente norte. O sábado en Santiago os ceos estarán cubertos durante a mañá e logo irán desaparecendo as nubes. As temperaturas máximas van ascender ata os 23 graus e as mínimas ata os 15.
O domingo teremos ceos que alternarán nubes e claros de mañá e que ao longo do día quedarán cubertos. As temperaturas máximas subirán ata os 24 graus e as mínimas baixarán. O luns os ceos permanecerán cubertos durante todo o día. As temperaturas máximas van baixar ata os 22 graus e as mínimas manteránse nos 13. Os ventos soprarán moderados de compoñente norte. Imos rematando e facémolo con o noso habitual repaso pola Axenda Cultural de Santiago con moitas actividades ben interesantes para o seu tempo de lecer. Ata aquí o noso espazo de novas, quedan agora con Carlos Roma e o Preguntoiro, no que recibe a Carlos Montilla, que vende a falarnos da primeira edición do Festival Ribeira Sacra. Nos volvemos o luns con toda a información, que pasen unha feliz xornada e unha boa fin de semana.